Bueno, pois eu son un ribeirense de 53 anos, con dúas fillas, ao que lle gusta o que fai, ao que lle gusta aportar, e que, polo tanto, adica a súa vida ao que é a política en defensa dos intereses do seu concello, da súa comarca e de Galicia. Bueno, o primeiro que un pai ten que adicar ao seu ocio, lóxicamente, son as súas fillas. Eu disfruto moito cas miñas fillas, pero eu teño que decir que teño tamén outras pasións personais, non? Esas, basicamente, pois é o deporte. A min me gusta prácticamente todos os deportes, practico máis de un, en estos momentos, pois, o tenis, temos unha liga en Ribeira de amigos, disfrutamos, eu creo que todo o mundo moito, competindo e competindo sanamente. Bueno, o fútbol foi prácticamente a miña vida de xuventude, non? Eu xoguei moito tempo ao fútbol, tuvemos a gran suerte de que en aquel entón habíamos ascendido ao que hoxe é Segunda B, percorríamos pois lugares como León ou como mesmo prácticamente toda Asturias, e teño disfrutado moito co fútbol. Despois, durante moitos anos, fun entrenador. Cando tuve en tempo, adiqueime a entrenar a rapaces en prácticamente todas as parroquias do concello, e en estos momentos pois disfruto moito como aficionado, non? Aficionado, por certo, do Dépor, non? Bueno, a gran alegría do Deportivo é estar en Primeira División. Para quen é un deportivista de toda a vida e despois de tantos anos en Segunda, eu creo que disfrutamos vendoos competir cos mellores equipos, e a verdade é que foi unha gran satisfacción tamén disfrutar de esas hazañas, eu creo que europeas, e que fan que o nombre de Coruña de Galicia sea conocido en todo o mundo, non? Non, eu se algo teño é que disfruto cas vitorias dos meus. Para min o Celta pois é un equipo galego e polo tanto tamén disfruto co Celta moito, pero si teño que dicir que os meus colores son, en este caso, os azul máis oscuros co blanco. Bueno, eu creo que un nace na política, non? Eu, cando era moi pequeno, pois, cando todavía non había prácticamente estrutura de deportes, pois un grupo de nenos organizábamos ligas de infantiles xa de fútbol, xa chegando á adolescencia organizábamos festas como a Dorna, despois tiñamos amplias actividades culturais, e ao final, bueno, resulta que a política é unha consecuencia de quen está xa na sociedade intentando aportar, non? Pensei que unha forma de poder mudar as cousas, de poder mudar o meu concello, pois era ni máis ni menos meténdome en política, non? E creo que acertei plenamente. O mundo da política dá moitas posibilidades para mudar as cousas e para cambiar, sobre todo, valores que eu creo que deben impregnar toda a actuación da sociedade, non? Bueno, eu sempre fui unha persona de centro, empecé en política no CDS, e cando xa nos anos 91 o Partido Popular se funda e se refunde con outras forzas de centro, pois me pareceu que era o momento oportuno. O actual alcalde, José Luis Torres, me dou esa oportunidade, con el empecé e con el compartín grandísimos momentos en política e dentro do partido sempre, non? Para min o máis importante é ser fiel e leal ás ideas e aos proxectos, non? Bueno, a verdade que cando un empeza en política non se plantea moito canto camiño vai a ter que percorrer. Eu estou moi agradecido ao partido, pero tamén, sobre todo, a toda a xente de Ribeira que me ten apoiado, toda a xente da comarca, que son os que están continuamente detrás de un, apoiando e dicíndolle tamén que é o que fai mal, que é o que fai ben. Eu creo que ni máis ni menos esa simbiosis entre o que é a sociedade Barbanzán coa miña persona é a que fai que despois de tanto tempo pois o partido e toda a súa estrutura siga pensando que eu son unha persona pois importante para defender os
intereses de toda esa comarca, pero se a pregunta é se pensei algunha vez que iba a durar tanto tempo en política, sobre todo tanto tempo de diputado, que é algo moi difícil de conseguir, sinceramente tería que decir que non. O meu primeiro día no Parlamento de Galicia eu creo que é inesquecible, non? Primeiro porque un ven bastante perdido, e segundo porque eu a primeira vez que vin aquí foi para unha reunión de grupo, no que ao chegar sempre me acordo, nós temos unha sala circular donde ten dous niveles, e no nivel de abaixo estaban os conselleiros do goberno de Fraga, co cual eu pensei que se eles estaban abaixo eu tería que ir para arriba, e sempre me acordo que cando me vou a sentar, ni máis ni menos, había un carteliño diante que ponía Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, que era en aquel momento pois o portavoz do grupo parlamentario. Pensei que ninguén me vira, intentei volver a baixar disimuladamente para outros lugares e sempre me acordarei como un gran amigo, compañeiro, que era en aquel momento conselleiro Daniel Barata, me dixo: tranquilo, home, tranquilo, aquí para chegar tes tempo, non? Bueno, que me iba a decir a min que despois de tantos tempos pois acabaría en esa cadeira que aquel día por erro ocupei, non? Bueno, a min sempre me gustou defender todos os temas con pasión. Eu teño que decir que os temas de ámbito territorial pois sempre me apasionaron, non? Todos os temas de Barbanza, pero a min hai un tema que realmente levo grabado. Eu acórdome como un día a presidenta da Asociación de Amas de Casa de Ribeira me dixo: oye, tiñas que facer algo, porque os cegos non poden levar o seu perro guía nin a ningún lugar prácticamente público, nin de servicio público, e moito menos entrar nun bar ou nun hotel. Bueno, puxeme mans á obra, presentei unha proposición de lei e hoxe en día todavía sigo vixente. Foi a única proposición de lei que se aprobou, eu creo, que durante toda a etapa do ano 93 ao ano 2005, e polo tanto esa contribución por unha proposición presentada pola miña persona a min é o que máis me enche, non? Porque ademais, bueno, creo que toda a miña actividade política se desenrola en que as persoas podan ter as mesmas oportunidades e que polo tanto podan estar nunha sociedade igualitaria, non? Bueno, a verdade é que eu sempre tuve ben claro que a miña vida quería que transcurrira en Ribeira, non só a miña, a mí me gustaría que a vida das miñas fillas tamén acabara transcurrindo en Ribeira, non? O futuro Dios dirá, pero polo tanto eu estou moi identificado con o meu pobo, ca súa forma de ser e con esa forma de vivir. En ese sentido, bueno, eu teño que decir que eu necesito ver a Curota, que necesito respirar ese ambiente de mar. E, bueno, inda que en todo este tempo levo máis de 700.000 kilómetros no que a bella estrada, no que foi a posterior mal conocida como vía rápida e ora a autovía, pois a mí me compensan eses 3/4 de hora de viaxe por seguir vendo aos meus amigos, aos meus veciños e a miña familia, non? De todas formas, teño que decir que a min Santiago encántame, e se non fora Ribeira, pois posiblemente un lugar tamén entrañable onde estudiei e onde tamén finalicei os meus estudios, a miña carreira, sería un lugar precioso para estar, non? Pero, bueno, o meu corazón di que é Ribeira e a il me debo. Bueno, eu teño que decir que eu levo ben todo o que é pois ese componente que ten a representación institucional, máxime nun cargo como o que teño en estes momentos. Pero, bueno, se falamos do 25 de xullo, teño que decir que ese día o levo con bastante sono. Eu son ribeirense, para calquer ribeirense sabrá o que é o 24 de xullo, que é a festa da Dorna, para min a festa máis grande, máis curiosa que hai en toda a Galicia, e polo tanto sei que me debo a esa festa, como me debo polo meu cargo e como galego ao gran día de Galicia, que é o 25, e fago o mellor posible, inda que eu teño que reconocer que seguramente teño máis ojeras das debidas ese día, non? Bueno, eu creo que Ribeira
como todas as nosas cidades, eu casi diría como a nosa sociedade, ten que dar un cambio importante. E non me refiero a un cambio importante falando de infraestructuras ou de obras, que gracias a Deus eu creo que Ribeira pois ten moito avanzado en estes anos. Refírome a esa mentalidade que eu creo que ten que ser a mentalidade do futuro, e non preguntarse xa tanto que pode facer pois a administración por min, que pode facer o Concello por min, esperar a que todo o de feito a administración pública, en realidad pois temos que ir a un pobo no que a xente este pensando que é o que pode aportar para que ese pobo mellore. Eu digo que a veces as cousas que parecen máis insignificantes marcan un pobo, o simple feito de parar pois nun paso de peóns para que cruce a xente, o simple feito de recoller un papel ou non tiralo, o simple feito de ser amable con unha persoa que quer cruzar a rúa. Eu creo sinceramente que esos novos valores son os que deben presidir a Ribeira do futuro, non, donde o entendimento pois ten que ser básico como é en estes momentos.